Zombies pasaron por Carnota e arrasaron con todo. Os veciños denuncian o estado do paseo da praia despois das grabacións dunha serie internacional. Cales son os danos? Quen se fará cargo? A desfeita dos mortos viventes. Hoxe, no termómetro. 12:09 do mediodía, pois estamos aí en directo nese paseo de Carnota. Efectivamente, escenario escollido, Alba, pois para a grabación desa serie de fama internacional de mortos vivintes. Bueno, que os zombies ao seu paso deixaron iso un pouquiño desfeito, non, compañeira? Sí, xa estades a ver, os zombies pois pasaron por aquí por Carnota e arrasaron co paseo desta praia e claro, pois o enfado dos veciños é notable, compañeiros, pois porque está prácticamente intransitable, Luís, esta grabación foi en novembro e todavía seguides así. Como foi que reventaron con todo? Bueno, pois isto foi unha necesidade que tiñan os da serie, viñeron aquí, levantaron, como podedes ver, a parte do paseo, fixeron as súas cousas que eles lle facía falta, e, como vemos aquí, isto é como quedou. Claro, porque aquí debería haber unhas barandas e continuar todo ese camiño de madeira. Aquí había un firme de madeira, cunhas barandillas, a verdade é que estaba vello, porque ao mellor levaba 20 anos, pero, bueno, a nós valíanos, a nós e máis a todo o mundo, porque aquí non é só xente do pueblo, aquí tamén ven moito turismo. Entonces aquí valía ya todo o mundo para pasear. Entonces, teóricamente, o trato era que iban quitar isto e que o iban poñer novo. Isto leva desde o mes de noviembre, exactamente como podedes ver aquí. E aquí había un firme que podía pasar xente con mobilidade reducida, como por exemplo Pepe, que podía pasar matrimonios con rapaciños cos carros, e como podedes ver agora aquí, evidentemente, pois non se pode pasar. Claro, falábase de Pepe, compañeiros, el pode chegar soamente ata aquí, porque ti, ca túa cadeira de rodas, non podes pasar, levas dende novembro sen poder acceder. Eu pasaba antes pola pasarela que había aquí de madeira e levaba as miñas cadelas, que veño todos os días con elas, cando podo, cando non chove. Iba hasta a caseta, bañábanse, pero agora a sensación é de cabreo, porque isto non é solo abandono, isto é provocación. Para min, creo que están ríndose de nós, levan unha temporada que isto clama ao ceo, vamos, todos os veciños estamos absolutamente cabreados, e creo que lle podían dar unha solución a isto canto antes. Claro, porque polo menos, pois, gracias Pepe, polo menos, compañeiros, pois se arrasan con todo, pois que intenten arranxalo, está por aí a piques o verán, e vos necesitades, urxides, que isto se arranxe canto antes, non? Nos somos moi amigos da Pillara, e a Pillara ten aquí a súa casa, e nós tamén. Así que queremos o mesmo trato que a Pillara, nin máis nin menos. É dicir, non buscamos culpables nin nada, pero si hai responsables, que se sinta respeto polo Concello, pola xente que vive, e xa que viñeron aquí a gravar neste paisaje maravilloso no que nós vivimos todo o ano, pois que teñan a decencia, o respeto, coño, de recolocar as cousas no seu sitio, e máis nada, para que podan volver, senón que non volvan. Pois, compañeiros, aí tedes o sentir dos veciños de aquí de Carnota, dicirvos tamén pois que o Concello sabe destas queixas, entende que estén molestos e falamos con eles e dixéronnos, bueno, pois que xa están os trámites para tratar de arranxar isto canto antes, compañeiros. 12:13 o Concello, bueno, pois que quere comezar a arreglar iso, e que, claro, tivemos esta fin de semana onde seguro que moita xente se achegaría aí, non, a disfrutar da praia e, home, pois atoparte este camiño así levantado, e que se xa por unha serie un pouquiño, non?
Sí, o que pasa é que a mí non me parece que teña tan difícil arranxo. Os permisos para rodar neste tipo de localizacións, que ademais esta é un espacio natural protegido, concedeos a Dirección Xeral de Patrimonio, vale? A produtora estivo durante meses en xestións con este ente para que ao final lle desen os papéis en regra con unhas normas que tiñan que cumprir de protección do espacio. Se esas normas non se cumpren, eu entendo que a Dirección Xeral de Patrimonio pode pasarlles a factura e decirles, oye, ustedes, esta pasarela, esta valla, isto non sei que, desfixerona metendo maquinaria, metendo operarios, o que fose, pasan a factura a produtora deberá abonala, porque a produtora firma uns contratos e ten que manter unhas determinadas normas. E máis, para rodar na propia praia, sobre a area, tiveron que montar unha especie de plataforma para evitar pisar o terreo, coas maquinarias, bueno, con todo que supón unha rodaxe deste tipo, non? Porque formaba parte das normas que firmaran como protección dun espacio que, insisto, é natural. Entón, agora, digo que será pasar a ver, un pouco, Pepo, que di ese veciño que coloquen todo nos seus sitios. Está moi ben, non? Que veñan aquí, pero que o deixen todo como estaba, non? Está claro, está claro. O que pasa é que moitas veces a xente que non é da zona é que pensa que... Porque eu creo que aquí o problema pode ser de comunicación, incluso entre departamentos da propia produtora. Porque, por exemplo, a Dirección de Arte pensa que ten carta branca para armar, desarmar e tal, e despois quen ten que xestionar toda a parte de permisos, de autorizacións, ao mellor non está en riba da xogada ou non supervisa que as cousas queden correctamente. Bueno, eu o que teño que dicir é que eu rodei unha miniserie desta casa que se chama Mar Libre, aí mismo, en Boca do Río, e deixamos todo espectacular. Incluso mellor do que estaba cando fomos para eso, que non era fácil. Así que non veñen os zombies estes aquí a... Iso é, que aprendan, que tomen nota. Por certo, 12:40.